Ola, imos centrarnos exclusivamente na creación e configuración inicial de Contasol, a que estamos utilizando para a realización dos nosos exercicios. Damos entón a crear nova empresa, introducimos un NIF, a forma xurídica establecemos a de sociedade limitada, que é a máis común. Nome da empresa e, bueno, en fin, os datos do domicilio. A rúa Luxemburgo. Ben, a continuación vamos a configuración, datos contables, seleccionamos o plan contable, estamos utilizando sempre o das pymes, marcamos aí pymes, aceptamos, e aquí, bueno, porque utilizamos 7 díxitos, escollo 7 díxitos nas contas auxiliares e 4 nas oficiais. Vale. Podo quitarlle este puntiño de aquí, pero tampouco isto tampouco sería estrictamente necesario, vale? Epa, que metín un de máis. Xa me estou metendo onde non me chama. Aí. Pero non temos por que cambiar eso. En realidade aquí xa poderíamos pasar. De feito, non vou entrar aquí en preferencias, porque isto vamos a configuralo en outro lugar. O sea que simplemente dámoslle xa a aceptar e xa temos creada a nosa empresa. Aceptar. Aceptar. Ben, e agora xa se nos abre. Ben, e vamos aquí, a configuracións do diario. Empezamos por configuración de introducción de asientos. Marcamos repetir concepto automáticamente, repetir documento automáticamente. Procesos enlazados. O IVA repercutido, o IVA soportado, o libro de IVA repercutido, o IVA soportado, deixámoslo en debe e haber. Efectos comerciales, nos optamos pola opción de preguntar. Todo isto está explicado en outros videotutoriais, aquí xa vou directamente á configuración que estamos facendo normalmente. Non estamos utilizando o libro de inmobilizado en Contasol, así que deixamos nunca e tampouco as retencións, acepto. Espera, perdón. Bueno, podo aceptar, pero despois tería que volver a este punto. Sigo aquí coa configuración, contadores de documentos. Estamos utilizando tres contadores. FR, FR, FE e o numeriño a secas. Usar contadores, número de díxitos de contadores 4, está ben, aceptar. Seguimos. Contas de enlace. Bueno, no ficheiro de clientes, como está como queda. Bueno, esto está, esto debería, por defecto creo que estaría así. Así que nos meteríamos a 523, a 524, a 173, no, perdón, bueno, vamos a poñer a 524 e a 525, a 173, a 174 e a 175. Repetimos este proceso en libro de IVA soportado. Bueno, me falta Cando facemos unha vez no ordenador, isto xa queda feito para sempre. Pero, se utilizamos un ordenador do centro, vamos a ter que facer 5, 2, 3, 5, 2, 4, 5, 2, 5, 1, 7, 3, 1, 7, 4, 1, 7, 5. Proveedores de inmobilizado a curto, proveedores de esto por arrendamento financiero e efectos a pagar a curto e despois a longo prazo todo, vale. Efectos a pagar, outro tanto do mismo. Aquí me quedaran o 525 e un 75. En efectos a cobrar, en clientes e en IVA repercutido non tocamos nada, vale? Así que, listo. Aceptamos as contas de enlace. E agora nos vamos ao asiento automático de IVA. Ben, aquí temos dous apartados. Bueno, vamos a ir aquí, asiento automático, aí, asiento automático, vamos a ter en facturas emitidas e facturas recibidas. En facturas emitidas, o único cambio que estamos facendo é o recargo de equivalencia. Estamos contabilizando o recargo de equivalencia na mesma conta que o IVA repercutido. Bueno, porque sí, porque a mí me gusta máis, non hai outra razón. Comportamiento de IVA non deducible, comportamiento de IVA non deducible a sumar importe a compras. Sumar importe a compras ou gastos, debería dicir. Ben. E agora, a conta de suplidos a 555, e nos vamos aquí á cuenta de facturas recibidas e temos retención profesionais o deixamos, arrendamentos tamén, a 3, a 1, IVA soportado, vale, aquí cambiamos simplemente os suplidos e metemos a 555.0, utilizamos a mesma conta para os suplidos cando compramos e cando vendemos. E xa estaría. Configuración completa. Vale, desde o principio. Listo.